Medio cento de avogados concentráronse esta mañá en Pontevedra. Baixo o lema "Por un exercicio da avogacía digno", reclamaron melloras nas súas condicións laborais. Somos una pieza fundamental de la Administración de Justicia y no se nos respeta como tal, ni por parte de los jueces, ni por parte de las administraciones que tienen competencias, ni por supuesto tampoco en una mutualidad que se creó para protegernos a los abogados en todas las contingencias que pudiéramos tener como cualquier otro trabajador. Destacan especialmente a precariedade da quenda de oficio. Perciben unha indemnización pola prestación deste servizo e a Xunta de Galicia non lles aboa as gardas de 24 horas. No tenemos un estatuto jurídico del abogado de oficio, no estamos protegidos ni cotizan por nosotros, tenemos ya las retribuciones que llaman indemnizaciones son irrisorias. La Xunta considera que lo que se nos abona es una indemnización, pero es que llega al punto de que ni siquiera cubre lo que es todo el gasto del turno de oficio y los colegios tienen que abonar lo que se está trabajando en el turno con las propias cuotas colegiales. Tamén poñen o foco nas prestacións sociais. Denuncian que as pensións de xubilación e incapacidade son indignas, roldando en moitas ocasións os 300 euros. De feito, os colexios profesionais destinan cada ano parte dos seus fondos a complementar estas prestacións. Nos hemos encontrado que después de cotizar 30 o 35 años en la mutualidad de la abogacía, que era obligatoria en el momento que te colegiabas en los años 90, al principio de los años 90, que estamos en la mayoría en ese caso, nos queda una pensión de 300 euros. Es decir, se nos está tratando como si fuéramos incluso menos que una pensión no contributiva. Creemos que no hay derecho a esto. A quenda de oficio está en folga dende o pasado 31 de novembro, un dereito que, segundo os manifestantes, non está a ser respectado por numerosos xuíces e fiscais, pero advirten de que estas actitudes non van frear as súas mobilizacións.